La cantante Rosana abrirá el próximo día 18 con su concierto en acústico la programación del segundo semestre del Teatro Principal, que en su agenda de propuestas vuelve a reunir música, danza y teatro para todas las edades. De hecho, en los últimos años se ha producido un incremento significativo de público infantil. También ha aumentado la venta de bonos para música clásica y para las compañías gallegas. O aumento máis alto, máis numeroso se deu na música clásica. Si é certo que tamén aproveitar ese cambio de horario para que a xente os domingos poda vir pola tarde, non se lle faga, non se lle retrase moito, porque logo non se empeza a traballar, tamén facilitou que veñan moitos nenos. Están vindo moitos nenos, moitos pais cos nenos ao teatro a ver concertos, non? Logo xa dentro do que é o teatro, porque normalmente é unha disciplina que é máis popular, conta con máis número de público, as compañías de teatro galego nos últimos anos foron aumentando moito. Entre otras propuestas, de aquí a enero veremos a Nuria Espero, a Miguel Ángel Solá con sus nuevos espectáculos, pero también lo nuevo de Sarabela, Cuarta Pared y Lagarta Lagarta, además del Fito y del Festival de Blues. En este sentido, el presidente de la Diputación invitaba a las gerentes del Teatro Principal y del Auditorio a contrastar sus programaciones para procurar no coincidir en las mismas fechas. Que se faga un esforzo neso, porque creo que é bo, que hai veces que alguén interesa lle dous actos, pero por ser o mismo día e a mesma hora, pois o vai a un lado ou vai ao outro. Por lo tanto, o poder, de alguna maneira, ainda que non sea reglamentariamente, porque son dúas institucións completamente distintas e autónomas, e cada unha pode organizar, o que haxa un contacto, diríamos, ainda que non oficial, pois sería bo para darlle as posibilidades aos cidadáns desta cidade, desta provincia, de que podan participar en todo eso.